Pero mirade que fermosura, que andares reais. Presento vos, compañeiros, o auténtico Popeye, o pavo real daqui, de Campo Lameiro, vive nunha maravillosa finca. Chus, moi bo día, como estás? Hola, bo día. Moi ben, estou moi ben. Home, aquí mirando pa esta fermosura de pavo real que tes. É precioso, moi bonito. Pasa que, claro, abrasalas cando lle dá a gana. No, tío ten carácter, moito carácter. E aparte sempre anda polos altos, debe ser para vixiar a súa noiva. É imposible, é imposible. Tiñe de lo que ver, Fai un anaco que estaba subido ao carballo, pero este Popeye non ten parado. Estuvo coa cola aberta tamén. Pasa que cando el quere. Eu non cheguei a ver. Xa, porque viñache un pouco tarde. Ai, me cacho. Pero bueno, sí, el Abria ten que estar tranquiliño cando el quere. Pero ademais é que aquí, mira, vive super ben rodeado, porque aquí temos o burriño, café, temos detrás alpacas. Chus, como naceu toda esta iniciativa? Pois mira, aquí empezou porque tiñamos unha finca moi grande e había que limpiala. O sea que, por eliminar o cordacésped, non? Exacto. Empezamos con unhas cabras, unhas ovellas, despois a miña filla quería un burriño, veu o burriño. E chegou o café, mira pa aquí, café. Sí. Aí o tes. E despois casouse a filla e de regalo de boda, pois, as alpacas. Iso é un bo regalo, Sí, a verdad que sí. E logo os patos que temos por aí. Iso é porque nos gustan os animales con pluma. Entonces, pois, empezamos con galiñas, con pavos, con pato de río, e así, con todo o que ves, pavo real. Pero mira que paveros que temos aí, estamos a ver os patos de río cos patiños pequenos. Sí, acaban de salir, sí. Cantos días teñen? Pois debe ter 2 días, 2 días. Aparte, elas fan o niño onde elas queren, aí botan o seu tempiño, salen os patiños, libres. Daqui non marchan, deben estar ben, porque se queren poden marchar. É que viven aquí a corpo de rei, como pavo real. Onde anda o pavo real? Non sabemos, non sabemos. A ver. Está acabando. Estádelo escoitando, mira. Onde está? Non o sabemos. Desapareceu, Chus. Está detrás, está escondido. Debemos de caer ben, No, pasa que ao mellor, eu que sei, terá medo que lle levedes a Olivia. Eu que sei, o que lle pasa ao pavo. Anda cabreado. Que pasará por esa cabeciña? Non o sabemos, eu que viña con toda a ilusión, compañeiros, de ver o pavo real pavonarse, porque está en época de cortexo. Pois sí, agora ela está poñendo os ovos, entón está toliño, o sea, non vai a ser que lla leven. Ela chamamos Olivia, e anda por aí tamén, desaparecida, porque tampouco nos quere ver. Non che digo nada cando teñen crías, que ainda se pon peor. Pero entón aí non se pavonea, non? No, aí anda como cuidando dos seus bichiños, pero moi ben, a verdad, é moi bonito. Home, tanto que ver, ten esas cores aí. Canto tempo leva con vos? Pois mira, debe de levar 3 anos, este vai ser o terceiro, verán que pasa con nós, pero as plumas da cola vanlle crecendo co tempo, Cando o primeiro ano teñenas moi pequeniñas. Según van cumplindo anos, vanse facendo máis elegantes. Máis elegantes. Sí. Elegancia sí que é a que ten aquí Popeye. Compañero, vamos a decir unha cousa. Vou quedar aquí, a ver se toma Popeye. Vémonos! Si vexo, chamamos, Popeye!